Pero agora, con aquel tempo, esas tormentas xa nin sequera limpaban nin mollaban, só eran como mostras dun pasado que non ia volver. E esa chuviñada forte e breve fora caer precisamente a noite pasada, a do homicidio. A morte do veterinario Xan Sequeiro abre a obra gañadora do Premio Xerais de Novela 2024, Detective Ferrucci. Nela, a escritora e xornalista Marta Villar construe unha vila chamada Umeiro, na que personaxes falan, pensan, reflexionan, toman decisións, fan que rías e que chores. Unha trama que sostén a túa atención ata o final. É unha novela coral, como decías, digamos que iso é distinto, normalmente hai un personaxe que é o protagonista, un personaxe, e neste gustábame crear un mundo, non? Neste caso unha vila mediana galega, gustaba moito a idea de crear como un mundo con persoas que moitas das que salen na novela pois están basadas en persoas reais, aínda que parezcan que son tan extraordinarias que non pode haber ninguén así dese tipo, pois coñezo persoas moi especiais e algunhas están inspiradas así nelas, non? Gustaba moito de xogar, o que pasa que é moi complicado para escribila, porque claro, tes unha morea de personaxes e tiña que ir apuntando porque cambiaba os nombres e a veces é moi complicado non perderte mentre estás escribindo, pero gustábame a idea de que todos os personaxes, ou polo menos unha gran parte deles, tiveran unha relevancia, non? Coas súas características propias e que a xente lle collera cariño. Eu tamén, cando escribín, tiñalle cariño a algún personaxe por encima do outro. Gustábame moito esa idea de non facer solamente un protagonista, senón que os secundarios tiveran moita potencia e que cada lector, lectora que escollera, pois a min gustame este, pois a min gustame máis simpatías polo outro. Temos prexuizos, ao mellor, pensando, por exemplo, que unha xente máis sinxela ou sin estudios ou tal, que non ten coñecementos ou opinións con reflexión e con información. Eu sempre defendo que eu a veces iba aos centros de saúde, acompañando a miña nai ou tal, e vía xente maior da aldea que ao mellor non tiña nen estudios e, sin embargo, tiña unha sabiduría, unha formación da forma, o sentido común e a inteligencia da experiencia e tal, e a min gustaba reflexar eso, de calquer persoa, en calquer momento che pode dar unha reflexión que te deixa, pois dis, tes razón, non? E gustaba moito personaxes, por exemplo, hai un que é o do idiomas, que fala cada día un idioma distinto, pois é unha persoa moi culta. Teño unha inspiración dunha vila que preto de onde eu vivo e que coñezo, que había a zona de Bergantiños. Non quería dar o nome real porque quería que fora, digamos, universal, que podía ser calquera vila galega, pero sí, efectivamente estou inspirada aí, hai algúns feitos, algunhas casas, situacións, paisaxes que están recreadas así e que, bueno, que unha persoa pode identificar, por exemplo, o casino, que hai un casino na zona de Carballo que efectivamente sale aí na novela, cosas así dese tipo. É a paisaxe que eu coñezo, a paisaxe humana, a paisaxe física, é a que recreo aí na novela un pouquiño, ainda que tamén mesturo outras localizacións e tal, pero bueno, gustábame xogar con todo, non solamente con un personaxe, unha acción, un crime, unha investigación, senón con aquí está a alcaldesa, aquí a policía, aquí está o bar, o día a día dunha persoa, non? Que vas andando, vas ao supermercado, vas á libraría, vas, pois eso, gustábame todo ese xogo do diario que ten cada persoa, de ir aí máis realista, non? Vas tomar un café, vas ali a comprar unha cosa ali á tenda de informática que ten un dos protagonistas. Gústame crear un mundo inventado, non? Ainda que ten inspirado nunha cousa real, despois os personaxes así, facelos xogar, facer como se realmente o Meiro existira de verdade. Pois,
Aínda non estou moi consciente de telo, non sigo como se non fora comigo, porque me parece increíble, porque claro, ves a lista de persoas que gañaron e ti non estás a ese nivel. Eu non cheguei aínda, non penso que para mí é unha satisfacción enorme, foi unha sorpresa tremenda, porque claro, era a segunda novela nada máis, sempre moita xente me di, pero se solamente escribiches unha antes, e bueno, pois sí, non sei, eu supoño que a historia que o xurado que lle fixo gracia, fixolles rir, e parte tamén chorar, un capítulo que supoño que normalmente é o que máis gusta, non? Unha novela que gusta rir e chorar. Eu agradezcolle moito que me deran o premio.